Bueno, bos días. Empezamos rematado o Consello da Xunta de Galicia e, como sempre, paso a darlles conta dos asuntos máis importantes que tratamos e acordamos. O primeiro, tema de rabiosa actualidade. Saben que esta mesma semana, o mércores, vaise reunir o Consello de Política Fiscal e Financeira. Xa saben a nosa opinión, con independencia das propostas que se poidan facer, en todo caso, será un Consello incompleto se non falamos de financiamento autonómico. Tanto, se o único obxectivo é abordar a condonación da débeda, desbotar, como parece ser, está retirado da orde do día, falar do financiamento autonómico vai ser unha oportunidade perdida. Por lo tanto, dentro desta oportunidade perdida, o que temos que intentar facer é aproveitar o máximo posible e tamén, por lo tanto, se non queren falar de financiamento, cando menos o que imos reclamar nese Consello de Política Fiscal e Financeira é que se proceda á actualización inmediata das entregas a conta e que se lle ingrese a Galicia as cantidades que a día de hoxe se nos adevedan. Estamos a falar de que Galicia está deixando de ingresar 127 millóns de euros cada mes ao non actualizarse as entregas a conta. Son recursos, recordo, que o Goberno Central ten obligación de transferir ás comunidades autónomas, pertencen ás comunidades autónomas, porque son cantidades que se ingresan en función dos tributos que se recaudan en cada territorio. Por lo tanto, dispoñer destes recursos non pode quedar a vontade do Goberno Central. Agora mesmo estamos recibindo cantidades a conta. O cálculo está feito en base a prórrogas. Os cálculos son a partir dos ingresos que se xeraron no ano 2023. Por lo tanto, o cálculo en xeral é que todas as comunidades autónomas están deixando de percibir, por esta non actualización, 1.800 millóns de euros cada mes. Todas as comunidades autónomas, isto está provocando tamén en Galicia, ás veces, liquidez. É certo que noutras comunidades autónomas seguro con máis intensidade, pero no ano 2024 Galicia tivo que facer frente a pago de intereses por estes non ingresos a conta por valor de 10 millóns de euros, e o noso cálculo, se se volvera a repetir outra vez o ano pasado, sería que estes intereses, estes usuros, chegarían a 14 millóns de euros. Por lo tanto, vamos a exixir, primeiro, que se fagan as entregas a conta de acordo cos cálculos que hai que facer e que se reintegren a Galicia esos 10 millóns do ano pasado e a cantidade que se xere de intereses por non facer as entregas a conta como hai que facelas. Se poderían chegar, insisto, entre un ano e outro, a 24 millóns de euros. E, por último, recordar que non é preciso ter aprobados os orzamentos para poder actualizar as entregas a conta. Simplemente é unha cuestión de vontade que non se está producindo a día de hoxe. Xa entrando en acordos, outros acordos do Consello da Xunta de Galicia, non referidos a este tema de tanta actualidade, empezou con un acordo a proposta da Axencia Galega de Turismo. Hoxe acordamos asinar un convenio co Concello de Arteixo para destinar casi 3 millóns de euros, 2,8 millóns de euros, para rehabilitar o balneario que está en Arteixo, nesta localidade, un balneario do ano 1760, e o que queremos é, con estes cartos, contribuir á restauración e ampliación deste balneario e con elo consolidar a oferta termal que existe na provincia da Coruña e en Galicia. Xa digo que trátase de recuperar o antigo balneario, crear unha nova piscina termal e posibilitar ofrecer novos tratamentos e servizos aos clientes. Outro acordo de turismo tamén ten que ver co Camiño de Santiago e refírese á incorporación que hoxe acordou o Consello da Xunta de Galicia, logo da cesión por parte do Concello de Villagarcía, do inmoble que restaurou o Concello de Villagarcía para funcionar como albergue de peregrinos. O inmoble está na parroquia de Carril, foi restaurado polo Concello e agora cede a Xunta de Galicia, nos aceptamos esa cesión e con eso damoslle máis potencia aínda a unha dos camiños recoñecidos oficialmente, que é a ruta do Mar de Arousa e Río Ulla, que é a única que permite peregrinar por mar, augas fluviales e a pé. Hai pouco destinábamos 800.000 euros a
restauración dun edificio que está no Peirao de Vilagarcía para destinalo a estación marítima para os peregrinos e agora completamos con incorporación á rede pública e serían 79 con esta incorporación á rede pública de albergues da Xunta de Galicia. Vai ter 30 prazas, vai ser xestionado pola Xunta de Galicia e o obxectivo é que, coincidindo co verán como moi tarde, se poida queda equipalo con mobiliario, contratar o persoal, pero este antigo centro sociocultural en Carril, a previsión é que, coincidindo coa época de chegada de máis peregrinos, a poida estar incorporado e funcionando na rede pública de albergues da Xunta de Galicia, logo da aceptación da cesión que fai o Concello de Vilagarcía. Cambio de consellería e de acordo, a proposta da Consellería do Mar, hoxe acordamos asinar un convenio co CSIC, para investigar o impacto das condicións ambientais sobre a ameixa rubia. É un convenio de 230.000 euros que o que busca, en colaboración co CSIC, é coñecer máis en profundidade os parámetros ambientais que máis influyen no desenvolvemento, no crecemento desta especie para poder optimizar as condicións da súa colleita. Galicia produciu nos últimos 2 anos máis de 300.000 toneladas de ameixa rubia por un valor de máis de 5 millóns de euros, pero é certo que a produción está disminuindo en comparación con exercicios anteriores e precisamente este convenio o que intenta é estudiar as causas para poñerlles solución. A proposta cambia de acordo, a proposta da Consellería de Presidencia hoxe dentro da política exterior da Xunta de Galicia, que ten, recordo, 3 obxectivos principais, que é acadar novos mercados e aumentar as exportacións, afrontar o reto demográfico, en parte atraendo población a Galicia, e tamén axudar na parte de cooperación e desenvolvemento a países en vías de desenvolvemento, hoxe decía, dentro destes 3 eixos da nosa política exterior, hoxe acordamos aprobar unha nova estrategia galega de acción exterior que o que busca, o que vai facer é fixar as prioridades ata o ano 2029. Hai prioridades claras, que é seguir estreitando as relacións cos países de Iberoamérica e cos países lusófonos, seguir axudando a construir a Unión Europea, máis nestes momentos tan convulsos. Recordarán, a semana pasada en Bruselas abogaba en nome de Galicia por unha gobernanza descentralizada, non caer en tentacións recentralizadoras nin en disminución dos fondos de cohesión, e, polo tanto, esta folla de ruta que os aprobamos, esta Estrategia Galega de Acción Exterior, xa digo, ten varios obxectivos. Por facerlles outro resumen rápido, en materia económica, falaba ao principio de seguir fomentando o comercio exterior e internalización das nosas empresas, tamén seguir fomentando a atracción de turismo doutros países, seguir fomentando a potencia pesqueira que temos facendo actividade económica a través de moitas sociedades mixtas en moitos países e moitos mares do mundo. Iso sería a primeira, a vertente económica. A segunda, decía, todo o que ten que ver co reto demográfico, reforzar os programas para atraer traballadores de outras nacionalidades a Galicia, atraer tamén alumnos que se formen aquí e atraer, a semana pasada presentábamos esa sociedade para atraer investigadores científicos de primeiro nivel a Galicia e con elo potenciar o noso I+D+I. E, por último, decía, o terceiro chanzo importante nesta estrategia é o que ten que ver coa cooperación internacional. Hoxe aprobamos, ademais da Estrategia Xeral de Acción Exterior, o plan anual correspondente ao ano 2025, ano que está empezando, o plan anual, como decía, de cooperación galega para o desenvolvemento, que vai estar dotado con 9,8 millóns, que é un 10% máis do que tiña o plan do ano 2024. Xa digo, é un acordo concreto dentro do acordo xeral que tamén adoptamos hoxe respecto á nosa política exterior ata o ano 2029. Este correspondería o de casi 10 millóns de euros ao ano 2025 para a cooperación. Cambio de Consellería de Área, proposta da Consellería de Política Social, hoxe aprobamos destinar 8 millóns de euros ao pago do complemento extraordinario que perciben os beneficiarios das pensións non contributivas, das PNCs. Este acordo de 8 millóns vai beneficiar nun pago único de 218 euros que ademais é ingresado de oficio, sin necesidade de que os beneficiarios teñan que solicitalo. O noso cálculo é que chegue, se san beneficiarias, ao redor de 37.000 persoas en Galicia. E temos este complemento dende hai 17 anos, fomos a única comunidade autónoma donde nunca foi interrompido
e a día de hoxe recordo que non todas as comunidades autónomas teñen este complemento. Hai 5 ou 6, non 5 seguro, non sei se chega a 6 as comunidades autónomas que non teñen este complemento. Galicia está entre as que sí, de xeito ininterrumpido dende hai 17 anos. Outro acordo en materia de política social é o que nos leva a asinar un convenio coa Federación de Asociacións Galegas de Familiares Enfermos de Alzheimer e outras demencias, acrónimo FAGAL. Son 90.000 euros para atender a máis de 7.000 persoas enfermos de Alzheimer e outras enfermedades relacionadas coa demencia e as súas familias, pois, para programas de apoio, campañas de sensibilización ou xornadas sobre prevención ou intervención en demencias. E outro acordo máis de política social, último acordo, son 3 neste Consello, o que permite a licitación para a xestión da nova residencia de maiores que a Fundación Amancio Ortega está rematando de construir no barrio de Irís, na cidade da Coruña. 100% prazas públicas, as obras xa están na última fase. A intención é que estean rematadas pois coincidindo co final deste semestre, pero precisamente por iso, para ir gañando tempo, lanzamos esta licitación para que, cando as obras estén totalmente rematadas, que poidan en pouco tempo xa empezar a ter utilización as prazas que vai ter, que son exactamente 150 prazas públicas vai ter esta residencia. Xa digo que no segundo semestre a intención é que estea funcionando, que este alosando xa a persoas, e por iso lanzamos agora a licitación. En principio son 2 anos que poden ser prorrogables ata 5 e o orzamento base de licitación serán 7,9 millóns de euros. Por tanto, este mesmo ano estarán funcionando, está funcionando xa de Santiago, entrará en breves, está a punto de adxudicarse, licitouse hai tempo a súa xestión a de Pontevedra, e queremos tamén que o faga a de Coruña, cando menos, quedarían 4 máis que están en diferentes fases de construción moi avanzada, sobre todo a de Ferrol. A de Ourenses comenzou hai pouco e a de Vigo, pois, é a que está máis retrasada. Necesitase chegar a acordos co Concello de Vigo, porque vais ubicar nunha zona onde ten que ser antes obxecto dun convenio. Cambio de asunto de Consellería, proposta da Consellería de Medio Ambiente. Hoxe demoslle o visto e prace a destinar 8,5 millóns de euros para que os concellos, as comunidades veciñais ou particulares poidan mellorar os seus sistemas de abastecemento de auga, con 2 finalidades principais. A global é optimizar o servicio de abastecemento. Queremoslo facer, sobre todo, reducindo as perdas de auga que se siguen producindo e garantindo un servizo de calidade tamén desde o punto de vista sanitaria. Había 4 liñas a toda agora chegamos ata 9 liñas, algunhas delas de nova creación. Por exemplo, as de nova creación son as que buscan fomentar o uso de sistemas de depuración autónomos. Estamos falando de fosas sépticas ali donde, por a razón que sexa, non chega o saneamento, pero ten que haber algún sistema de abastecemento que garantice a salubridade. Isto imos destinar 1,2 millóns de euros. Tamén outro millón de euros vais destinar en unha liña nova para que os concellos poidan redactar plans de abastecemento autónomo, é dicir, saber onde teñen que facer este tipo de actuacións ao marxen das redes de abastecemento e de saneamento que vayan instaurando. E despois, por exemplo, outro desglose serían 2,5 millóns, o que decía, para reducir as perdas de auga, obras de reducción de pérdidas de auga, 2,5 para evitar infiltracións nas redes de abastecemento, 700.000 para facer auditorías que logo den lugar a estas obras, 500.000 para que as comunidades veciñais de auga poidan mellorar as súas traídas e 200.000 para actividades de educación ambiental relacionadas co abastecemento da auga. Sigo no sector primario, pero cambio de consellería. Medio rural, aprobamos a distribución das axudas, 6,5 millóns de euros, para que 41 entidades se beneficien tanto na elaboración do viño como na súa comercialización. O que aprobamos foi a distribución. Quen van ser beneficiarios son 41 entidades. 5,2 millóns de euros, 28 empresas para que melloren os sistemas de produción do
do viño, pois digitalizando os procesos, ampliando o número de produtos que teñen á venda e os outros 1,3 millóns de euros ata chegar aos 6,5 para promocionar a internalización da viticultura galega, é dicir, para vender no exterior os seus produtos. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Infraestructuras, hoxe recordarán que hai uns meses desprazábamos a Noia para anunciar o comenzo do proceso para desdoblar a autovía Brión-Noia, e hoxe o que facemos dentro deste proceso que comenzou no mes de novembro, me parece que era o primeiro acordo, hoxe o que aprobamos damos un paso importante porque aprobamos o proxecto para levar a cabo este desdobramento, esta conversión en autovía da vía de altas prestacións entre Brión e Noia. Son de 29 millóns de euros os que imos destiñar. Estamos falando dunha vía pola que circulan a diario 10.000 vehículos, ten un IMD moi alto que justifica, sin dúbida, esta actuación e imos actuar nun treito de casi 10 kilómetros, o que vai entre o final da autovía actual, Santiago-Brión, e ata o tramo Martelo-Noia, que é casi o 60% do trazado da vía de altas prestacións. En total ten 18,2 kilómetros. Por tanto, esta é a primeira fase e o que facemos é, unha vez aprobado o proxecto constructivo, empezamos todas as operacións necesarias para licitalo e poder adxudicalo antes de que rebate este ano e, polo tanto, que comece o desdobramento que ten un prazo de execución de 18 meses. Por tanto, aprobado o proxecto, licitámoslo xa e esperamos poder telo adxudicado antes de que remate este ano. Outro acordo desta Consellería, pero este en materia de infraestructuras, seguimos dando pasos, como todos os consellos, en materia de vivenda para poder cumprir os obxectivos que nos temos marcados. Aquí volve a ser un acordo que afecta a unha das zonas, casi, eu diría, a zona de Galicia, onde máis incidencia está facendo a Xunta de Galicia en materia de vivenda pública. Falo do polígono de San Paio de Navia, en Vigo, está previsto construir 1.600 vivendas, xa hai en marcha en diferentes grados de execución 775 inmobles de promoción directa da Xunta de Galicia, e aquí o que facemos tamén irnos a beira ao lado da promoción pública-privada, é dicir, vivendas protegidas, pero non promovida directamente pola Xunta de Galicia, e o que facemos é sacar a concurso, o que acordamos hoxe foi eso, 82 parcelas no polígono 1 de San Paio de Navia, coa intención de que promotores, cooperativistas, basicamente, ou serán a súa maioría seguro, poidan construir 153 vivendas con réximen de protección autonómica. Estamos falando de vivendas baixo e dúas alturas, por eso 82 parcelas, 153 vivendas. Estas parcelas, ademais, saen a concurso coincidindo xa casi co remate de toda a urbanización que se está facendo no polígono 1 de Navia, que a previsión é que antes de que remate a primavera estea rematada a urbanización e, polo tanto, inmediatamente xa, por eso queremos gañar tempo ahora, os adjudicatarios das parcelas poderán empezar a construir sobre elas vivendas con réximen de protección pública. Ante penúltimo acordo, a proposta da Consellería de Economía, hoxe acordamos destiñar 10 millóns de euros, irían en un acordo bianual, ano 2025 e 2026, para apoiar a industria forestal galega para que poida adquirir maquinaria e tecnoloxía relacionada coa súa actividade. Vai haber, son 5 tipos de axudas diferentes, de liñas de axuda dentro destes 10 millóns de euros. Hai unha novedosa que é dar axudas para poder comprar maquinaria que permita unha perfecta trazabilidade da madeira que se vende, cada vez é máis exixente, sobre todo para exportación, coñecer a trazabilidade da madeira e que, en todo caso, se poida saber onde foi cortada, como foi manexada, é dicir, todos os datos que a día de hoxe son necesarios, sobre todo para poder exportala. Tamén outra liña de axuda será para mercar maquinaria que permita realizar tratamentos silvícolas, outra liña de axuda para adquirir equipos de medición de masas forestais, unha cuarta liña para industrias que comercialicen castañas ou resina, teñen as que se adiquen estes dous sectores teñen unhas axudas específicas, e a quinta liña será para empresas de primeira transformación. Pero último acordo, a proposta da Consellería de Medio Ambiente, hoxe dimoslle o visto bo os datos, por conseguinte, o que hai que facer con eses datos, que se obtiveron na fase de avaliación para actualizar as zonas dos ríos galegos que teñen maior risco de sufrir inundacións.
estaba en revisión estes últimos meses e os demos visto bo a estes datos que indican que Galicia conta con 200 áreas con risco potencial de inundación, 172 en ríos e 28 en zonas costeiras. O que fixemos foi avaliar os datos que se refiren aos ríos, por darlles outra dimensión destas 172 zonas, supoñen 566 kilómetros vulnerables nos ríos galegos, é dicir, vulnerables desde o punto de vista de risco de inundación. Unha vez que están validados estes datos polo Consello da Xunta de Galicia, o seguinte paso vai ser actualizar os mapas de risco cos datos que obtivemos e os validemos e, a partir de aí, diseñar as medidas de protección que sexan necesarias ou reforzar as que xa existan, tendo en conta, ademais, novos criterios que, a raíz das consecuencias do cambio climático que vimos observando, xa foron tidos en conta nesta avaliación que os aprobamos e terán que ser tamén tidos en conta a hora de adoptar medidas de protección. Cales son estes novos criterios? Pois, por exemplo, que as inundacións xa non se concentran especificamente en outono, como viña sendo nos últimos anos, xa tamén se están producindo cada vez máis en inverno. Hai que ter en conta cada vez máis a frecuencia de episodios extremos de choiva e, por último, que estes episodios, además, teñen cada vez unha maior intensidade. E, por último, un acordo que explicará o Consello de Presidencia máis pelo miúdo ten que ver, en parte, co que acabo de explicar, que o que se nos levou a actualizar os protocolos da Xunta de Galicia a hora de tomar medidas no ámbito educativo ou deportivo cando se producen alertas meteorolóxicas. Hai unhos protocolos establecidos que é necesario actualizar, reformular, ter sempre vixentes para garantir a súa eficacia e as dúas novedades que os explicará o Conselleiro. Un primeiro, que incorpórase ao órgano para tomar estas decisións a Consellería de Política Social como responsable das escolas de educación infantil de 0 a 3 anos e que establécense uns criterios para adoptar diferentes medidas en función do nivel de alerta. Con alerta vermella sempre se van suspender as clases, o transporte e as actividades no exterior, o transporte escolar, estou dicindo, e con alerta laranxa solo se producirá a suspensión automática se a alerta laranxa se debe a fenómenos de neve, pero non a outro tipo de fenómenos. Por lo tanto, pero para explicarlo máis polo miúdo, doi a palabra ao Consello de Presidencia. Pois moi bons días a todos. Moitas grazas, presidente. Eu quería comenzar tamén a miña intervención pois enviando un afecto e apoio da Xunta de Galicia á familia de Andrés Rico, que faleceu hoxe, 2 meses despois de sufrir unha presunta agresión durante un partido de balonmán femenino cadetes. Condenamos enérxicamente calquer manifestación de violencia e usaremos todos os medios disponibles para erradicar esta lacra no deporte e de calquera outro ámbito. Ao día despois do suceso convocamos por urxencia a Comisión Galega de Control contra a Violencia e incouse un expediente sancionador por infracción moi grave que pode implicar a expulsión de todos os recintos deportivos ata 5 anos e unha multa entre 60.000 e 650.000 euros de sanción para o agresor. Neste mes de marzo, que comeza a semana que ven, haberá unha proposta de resolución sobre este expediente. A repulsa da Xunta de toda a sociedade galega a violencia no deporte plasmarase tamén esta semana a través dun manifesto que remitiremos a todas as federacións para que se lean todos os partidos que se celebran en Galicia. A mensaxe é clara e rotunda. Na nosa comunidade non hai espacio nin haberá tolerancia para a violencia no deporte, nunca e en ningunha circunstancia. E unha vez feito esta manifestación, sí que me remito aos protocolos que hoxe dimos conta no Consello que actualizamos. Estamos a falar dunha actualización dos protocolos das comisións de alerta tanto no ámbito educativo como no ámbito deportivo.
Por que as actualizamos? Pois sempre decimos que no caso das emerxencias a planificación e a coordinación son cruciais. E para que isto sexa posible é imprescindible unha revisión constante, a actualización deses protocolos de actuación. Saben vostede que o fixemos hai escasamente 6 meses con o plan Inungal, como lembrarán todos vostedes. E hoxe damos un novo paso nesa mesma línea de traballo coa aprobación da actualización dos protocolos da Comisión Escolar de Alertas e da Comisión de Alertas tamén meteorolóxica de Deportes. Avanzamos así no reforzo da seguridade da poboación xeral ante fenómenos meteorolóxicos adversos. Cales son os obxectivos desta actualización? Pois, en primeiro lugar, reforzar a coordinación, que é fundamental nos casos das emerxencias, entre todos os organismos implicados na prevención e na atención das emerxencias. E, en segundo lugar, sírvenos, ademais, para estruturar mellor as decisións que se toman nas respectivas comisións. Deste xeito, establécese un novo e mellorado proceso de actuación coordinada diante dos supostos de alerta meteorolóxica, que poden ser por neve, por xeo, por chuvia ou ben por vento, e que poden conlevar ou ben a apertura de centros educativos e as actividades que se realizan neles, pode levar a suspensión do transporte escolar ou pode levar tamén a paralización de todas as actividades deportivas federadas. As novidades desta actualización con respecto ao anterior é que se introducen criterios predeseñados para a adopción de medidas vencelladas a cada nivel de alerta, partindo de que son as alertas laranxa e vermella as que poden supoñer un risco para as persoas. Por este motivo, con carácter xeral, non se preverá a suspensión de ningunha destas actividades a que lle facía referencia no caso das alertas de cor amarela. Agora ben, se a alerta é de cor vermella, unha alerta vermella, se procede á suspensión da actividade docente nos centros, lóxicamente das actividades escolares tamén que se fan nos centros e o transporte escolar, por suposto. Cando hai unha alerta vermella, isto determina a non obrigatoriedade dos docentes para acudir ao centro. No ámbito deportivo, tamén con alerta vermella, se suspende toda actividade deportiva federada e tamén do programa Xogade. Se a alerta por a contra é de cor naranxa, no caso de neve, que sea unha alerta naranxa por neve, se suspenden todas as actividades. Se suspenden a actividade docente, se suspenden, lóxicamente, as actividades que se fan no ámbito escolar no exterior e se suspende tamén as actividades deportivas. Isto, fundamentalmente, sendo unha alerta naranxa, porque estamos nunha comunidade autónoma que non está acostumada a conducir ou a desplazarse cando hai neve e, polo tanto, inda que sea nivel laranxa, consideramos en emerxencias que pode concurrir un perigo. Polo tanto, se suspenden todas as actividades. No caso de unha alerta naranxa por choiva ou por vento, se suspenden as actividades exteriores de educación e se suspenden e se pode chegar a suspender a docencia e o transporte se as circunstancias así o determinan en cada caso. A Comisión de Alerta se reunirá e, dependendo desa alerta naranxa, pode conlevar a suspensión da docencia e do transporte, pero non é de maneira directa. No caso de deportes, con unha alerta naranxa se suspenden actividades no exterior deportivas e pode chegar a supoñer ou a supor a eliminación ou a suspensión das actividades deportivas no interior, dependendo tamén das circunstancias. Se se trata dun temporal costeiro, suspenderase a actividade deportiva no mar sempre. Quen participa na toma de decisións? Pois na toma de decisións os membros das comisións de alertas cambian dunha comisión a outra. Están presentes membros da Consellería de Presidencia, Xustiza e Deporte, está presente o director xeral de Emerxencias, está presente o xerente da Xega, está presente no ámbito educativo a directora xeral de Mobilidade e no ámbito deportivo o secretario xeral para o Deportes. Na Consellería de Medio Ambiente contamos con a Dirección Xeral de Cambio Climático e Meteo Galicia, que tamén está nesta comisión. Lóxicamente, na de Educación está a Secretaría Xeral Técnica da Consellería de Educación e a Dirección Xeral de Recursos Humanos e de Centros. E tamén está a Consellería de Política Social, porque estamos falando tamén das escolas infantís de 0 a 3 anos. Hai tamén unha novidade con respecto ao anterior e é que os directores dos centros educativos, a pesares da alerta que fora comunicada por parte do 112, poden tomar determinadas decisións se así o aconsella puntualmente a zona onde está o colexio, onde está
o centro educativo ou se hai determinadas circunstancias. Para tomar a decisión de cese de actividade docente, lóxicamente, antes ten que poñerse en contacto coa Dirección Territorial da Consellería, neste caso de Educación, e a partir de aí se establece como se pode levar a cabo. Tamén as consellerías competentes en mobilidade e educación poden decidir a exclusión de determinadas áreas das decisións dos centros situados nun espacio urbano. Como saben vostedes, a delimitación que fai a EMET e Meteo Galicia son áreas que comprenden moitos concellos e pode ocorrir que non sexa recomendable circular por determinadas vías nunha trama fora do centro urbano, pero que no centro urbano se poda permitir que os colexios funcionen correctamente. Estas decisións se van a basear sempre nos partes que establece a Axencia Estatal de Meteoroloxía e tamén van a estar completados cos partes que se establece Meteo Galicia. E sempre se terá en conta, lóxicamente, o parte máis desfavorable. En canto á comunicación das medidas, é outro gran eixo das emerxencias e da prevención. A comunicación lle damos un aspecto fundamental e sabemos como queremos facer e transmitirlo a quenes son. Como saben, ante unha situación de alerta meteorolóxica, a Xunta é encargada de activar as alertas meteorolóxicas e hidrolóxicas, segundo as indicacións da Axencia Estatal de Meteoroloxía e tamén dos organismos de Cunca. E inmediatamente, a través do Centro Integrado de Atención ás Emerxencias, do 112 Galicia, advertimos os servizos de emerxencia dos concellos e de outras administracións para que tomen as medidas oportunas. A maiores, a través das comisións escolares de alertas e da Comisión de Alertas Deportivas, informaremos das medidas que se adoptan. Por exemplo, no ámbito educativo. Se estamos a falar da suspensión das clases, que é a máxima limitación, se lle comunicará aos centros educativos, aos docentes e ás familias a través da aplicación Avalar, como se fixo, por certo, recentemente, por primeira vez e con éxito na Mariña. Calquera outra decisión de menor intensidade se comunica aos centros directamente a través do portal educativo. E, en terceiro lugar, se falamos da suspensión do transporte, será comunicado tamén ás empresas concesionarias do servicio e ás familias a través do programa Avalar. No caso do ámbito deportivo, estas comunicacións, pois, lóxicamente, se dirixe á Unión de Federacións Deportivas Galegas, ás Federacións Deportivas de Galicia, ás agrupacións deportivas escolares e ás instalacións deportivas dependentes da Xunta de Galicia. As comunicacións se realizan a través de medios electrónicos e a través das canles habituais de comunicación dos distintos ámbitos, como portal educativo, correo electrónico, etc. A maiores se informará tamén a través das redes sociais a todo o público en xeral. As comunicacións se realizan, por suposto, co maior previsión posible, tendo en conta que estes fenómenos sempre teñen un certo grado de imprevisibilidade que non se pode ter todo totalmente cerrado. Por norma xeral, se fará antes das 13 horas do día anterior ao inicio do episodio, sempre que o parte así o permita. Saben vostede que hai dous partes diarios da Axencia Estatal de Meteoroloxía, unha ás 11 da mañá e outro ás 7 da tarde. E pode ocorrer que, en algunhas circunstancias, o parte das 11 da mañá non recolle un fenómeno adverso meteorolóxico que sí pode recoller o parte das 7 da tarde. En tanto aparezca ese parte, lóxicamente se reunirá a comisión de alertas e pode ocurrir que, lóxicamente, a comunicación aos centros docentes ou ás familias e a todos os actores implicados se realice máis tarde, lóxicamente, desas 13 horas que inicialmente está previsto. E isto era todo o que lles queríamos transmitir, e se teñen algunha dúbida en relación a este asunto, pois intento explicala. Unha cuestión, se a alerta vermella é na costa, isto implica tamén a suspensión das clases nos concellos costeiros, e por outra banda dixo tamén que por chuvia ou vento en alerta laranxa pode chegar a suspenderse a docencia e o transporte se as circunstancias o determinan en cada caso. Nese suposto, será a Comisión Escolar de Alertas a que tome esa decisión ou serán as direccións dos centros? Grazas. Vale, no primeiro dos asuntos, efectivamente, un temporal con alerta vermella na costa non supón a suspensión das clases ou do transporte ou das actividades en terra. Se fai unha diferenciación por parte da EMET entre que son fenómenos costeiros e fenómenos na mar e fenómenos en terra. E, en segundo lugar, efectivamente, pode ocorrer que ante unha alerta vermella, ante unha alerta laranxa,
leva consigo, lóxicamente, a supresión das actividades escolares ao aire libre, pero pode levar tamén a suspensión das clases e tamén do transporte. Quen toma esa decisión? Normalmente será a Comisión de Alertas a que tome esa decisión. Por qué? Porque pode ocurrir que o mellor leve chovendo durante unha semana seguido con alerta laranxa, pero os terreos están especialmente blandos ou hai moita acumulación de auga na terra e non se ha chupado, pode ser que poda existir algún tipo de acumulación de auga que aconsella que nunha zona determinada, nun momento determinado, pois pode haber unhas medidas distintas o que abrangue toda esa zona. De todos os xeitos, e en calquer momento, os directores dos centros poden pedir a suspensión da actividade docente. Por qué? Pois estábamos a falar nese momento. Imagine vostede que durante a noite houve un temporal de vento e a entrada do colexio pode haber, pois non sei, unha chea de árboles que teñan perigo de poder caerse, non? Efectivamente, o temporal xa pasou, a alerta xa se pode levantar, pero neste caso concreto, o que está no centro, o director do centro, recomenda ou ve que pode existir un perigo, se pon en contacto coa Dirección Territorial da Consellería de Educación e despois se toman as decisións correspondentes. Non sei se lle respostei as dúas. Sí, arrancaba a súa intervención cunha referencia a un desgraciado caso que coñecemos hoxe vinculado co falecemento do aficionado de Sanxenxo que estaba en estado crítico e propoñía, digamos, que se faría desde a Consellería, desde a Xunta, todo o que sexa posible para evitar este tipo de circunstancias. Non sei se podería ser máis concreto, se hai en mente algún tipo de paso legislativo ou algunha medida a corto prazo concreto que se poida avanzar. Grazas. Ben, nos expresamos sempre que ocorren casos como este, pois, lóxicamente, o noso rexeitamento claro e contundente a todo tipo de mostra de delincuencia ou de agresión que poden existir en calquer modalidade deportiva, non? Como lle decía, neste caso, isto foi o fin de semana e o martes da semana seguinte se reuniu o comité, se establecen unha serie de sancións que eu creo que están ben dimensionadas con respecto ao que pode ocurrir. Estábamos falando de que a previsión a cualificación deste asunto fora moi grave, que se enfrentaba a unha sanción económica moi importante e, polo tanto, nese sentido, creo que está actualizado. De todos os xeitos, desde logo, non desbotamos calquera actualización en calquer momento. O que sí vamos a facer tamén este fin de semana, como lles decía, creo que lles dixen, é mandar un manifesto a todas as federacións deportivas de Galicia, co ánimo de que en todos os partidos que se disputen este fin de semana, en todas as competicións que se disputen este fin de semana, que dependan da Xunta de Galicia, é dicir, Deporte Federado ou ben o programa Xogade, se lea este manifesto, que nos faga reflexionar a todos os que estamos implicados na actividade deportiva, empezando polos xogadores, seguindo polos corpos, polos adestradores, polos equipos, as directivas de todos os equipos, e tamén facer reflexionar ao público que asiste aos partidos. Este último caso que facíamos referencia, recordemos que se trataba dun familiar de algún das xogadoras que supostamente, iso está baixo investigación xudicial, empurraba o avó do árbitro que estaba a arbitrar ese partido e, parece ser presuntamente que esvarou ou caeu polas escaleiras co resultado final dunha morte, non? Por lo tanto, creo que isto é unha reflexión que nos temos que facer todos, non? No noso ámbito tamén particular e cos nosos máis achegados cada vez que vamos a un partido. Tamén aos medios de comunicación, moitas veces a través de redes sociales se ven moitos en TikTok, en Instagram, moitas agresións, creo, en actividades deportivas que creo que deberían ser erradicadas, non? Porque o que facemos cando se están publicando é darlle unha sensación de normalidade. Eu creo que temos que rexeitar calquer tipo de actuación nese sentido e buscamos un compromiso de todos os implicados. Bo día, eu quería saber se nos pode explicar un pouquiño cal é a situación actual da unidade da Policía adscrita aquí en Galicia. Gracias. Pois, moi ben, moitas grazas. A verdade é que acabamos de ter, ahora pola mañá, tamén unha noticia que se lle aumentaban a Cataluña os efectivos ata 25.000 mozos, non? E nós estamos mantendo actualmente conversacións ao máis alto nivel co Ministerio para chegar a un acordo con respecto á unidade de policía adscrita. Temos moitas funcións que levamos a cabo e a verdad que hai que agradecer o esforzo que están levando a cabo todos os axentes.
pero dado o carácter menguante, ben porque ascenden ou ben porque se xubilan, cada vez temos, como saben vostedes, menos efectivos. E se fai moi complicado poder prestar os servicios coa calidade que é necesaria. Por lo tanto, estamos falando co Ministerio, esperemos unha resposta pronto, fixemos algunha aproximación e espero que ao longo desta semana ou a seguinte teñamos unha resposta afirmativa, sobre todo vendo cales son as reclamacións que se fan de outras comunidades autónomas e o que está disposto a ceder o Ministerio. Moi ben, pois moitas grazas. Bos días, presidente. Dúas cuestións. A primeira, en clave económica, falaba vostede do Consello de Política Fiscal e Financiera. O Ministerio de Facenda acaba de pasar un documento no que cifra en 4.010 millóns de euros a cifra que se lle condonaría a Galicia. Quería preguntarlle se vostede rexeita a condonación desa débeda para Galicia. E, por outra banda, en vista da manifestación de onte en Santiago a prol do idioma que reuniu a milleros de persoas, non sei se a Xunta se replantea as súas políticas, ese pacto polo galego, as súas políticas de normalización ou derrogar o decreto do plurilingüismo. Gracias. Bueno, a primeira pregunta, non nos enteramos polo Goberno. O Goberno veu despois do anuncio que fixo Oriol Junqueras falando do acordo que parece ser que chegaron con Cataluña e de paso todo o demais. Por tanto, primeiro facer a reflexión que vimos facendo hai tempo. Isto vai de algo que quere facer o Goberno cos seus socios que lle manteñen no Goberno, e todos os demais nesto somos secundarios, e como o que plantexaron dende o principio era esa condonación para Cataluña patada co independentismo, todo o demais é simplemente para complementar ese acordo. Teño dito moitas veces, vou repetir algo que xa me escoitaron en anteriores ocasións e que cada vez faise de máis actualidade. Galicia necesita un novo modelo de financiamento. Estamos infrafinanciados nunha cantidade importante, varios centos de millóns de euros. Por tanto, ese é o que queremos falar. Ese, como parece ser, o Consello do Mércores vai ser simplemente para falar de condonación, eso para nós non é o que queremos, e, por tanto, si eso é o único que ten que ofrecer o Ministerio, que parece ser que sí, a nós non nos vale, xa sin entrar en cifras, o que teremos que asumir da condonación de outras comunidades autónomas moito máis endebedadas. Galicia necesita financiamento, iso que necesita, un novo modelo de financiamento, non necesita a condonación. Respecto á segunda pregunta, bueno, outra cousa que me escoitarán moitas veces sempre que me preguntan vostedes por manifestacións. Respeto absoluto e lexítimo os que se manifestan de boa fe e poñer en evidencia unha vez máis os motivos políticos e a politización das intencións de algunhas forzas políticas especialmente que van ás manifestacións. Se o que onte se pedía é aceptar unha postura, como está pedindo o BNG, aceptar esa postura e senón non hai nada que falar, tanto non hai nada que falar que hai que impedir que se fale nas reunións, levantarse e decir que coa Xunta non hai nada que dialogar, así imos por moi mal camiño. Creo que temos unha mano tendida en todo o que teña que ver coa potenciación da nosa lingua dende o principio. Non marcamos outra liña vermella que a imposición, a inmersión. Claro, si o que se di como está dicindo o BNG, ou inmersión ou nada, levábano no programa, ainda que o esconderon durante a campaña electoral, así nunca nos poñeremos de acordo. A partir de aí, todo o que sexa traballar para potenciar a nosa lingua, a nosa riqueza, o noso tesouro, que é unha lingua propia, aí estará a Xunta de Galicia, pero son outros os que non queren falar, a non ser que falar supoña aceptar os seus postulados sin ninguna posibilidade de negociación, e iso así non funciona, dende logo. Sí, señor presidente. En relación tamén á manifestación, eu non sei se pensa que considera que ten que haber máis fluidez
e máis diálogo con todos os sectores, sen exclusións, como se denunciou nos últimos días, a prol de traballar para mellorar a situación do galego. Sí, por suposto, falar con todo o mundo, pero que, mire, non hai exclusión, se volvo, é que é moi significativo. O que pasou outro día na Cidade de Cultura, donde representantes de algúns colectivos foron ali a dicirlle a xente que marcharan todos dali, que non houbera diálogo, que non había nada que escoitar, mentras non se dixera que había que facer o que les querían. Iso é a mostra de como abordan uns e como abordamos outros este proceso. Aquí hai que escoitar a todo o mundo, aínda que non estés de acordo co que plantexa. E despois poder chegar a acordos, é certo que con cousas irrenunciables para cada parte, pero non iso consiste negociar e cambiar os status quo do que sexa. Si o plantexamento é non hai nada que falar, non me interesa, rebento todo isto para decir que non hai negociación, eso saben non facer moi ben outros, levan facendo moito tempo. Outra cousa é que eso non conduce a nada e a Xunta de Galicia eso non o vai facer. Boa tarde, presidente. Dúas cuestións. A primeira relacionada con Altri. Cando a Xunta sacou a exposición pública a Estrategia Galega da Infraestructura Verde da Conectividade e Restauración Ecolóxicas, os terreos de Altri figuraban como protegidos pola figura da zona de amortiguación da rede Natura da Serra o Careón. Con todo, cando se publicou o documento no DOGA, esa clasificación borrouse exclusivamente nos terreos que quere ocupar Altri. A Sociedade Galega de Historia Natural denuncia que a Xunta fixo este recorte que chama mutilación, que o fixo a propósito para favorecer a declaración de impacto ambiental favorable a Altri. Tamén asegura que pediu os informes que levaron ao borrado da zona que a Consellería de Medio Ambiente non os proporcionou. En definitiva, por que foi eliminado justamente este nivel de protección nos terreos nos que aspira Altri a instalarse entre fase de exposición pública e documento final? Por que non se proporcionou documentación sobre o cambio de criterio? Que sentido ten promover unha celulosa nun terreo ao que os propios técnicos da Xunta lle otorgaron un nivel de protección como este? E por outra banda, tamén a Asociación Galega para a Defensa da Sanidade Pública de Galicia denuncia que o Hospital Povisa parasita a sanidade pública en Vigo e que é un pozo sen fondo de gasto público. Hoxe vence a última prórroga concedida ao concerto que caducou en agosto. Por que motivo se prorrogou ata en 3 ocasións este acordo con Povisa? Se podemos esperar unha firma hoxe, terá que estar a sanidade pública galega pendente do acordo con Povisa cada poucos anos. Grazas. Mira, a primeira, son cosas diferentes. Unha cousa é a infraestructura, estrategia de infraestructuras verdes, outra cousa é o que é unha declaración de impacto ambiental que o que se está tramitando con respecto a Altri. Eu aquí, creo que hai que, estou convencido que hai que decir o que sempre vimos dicindo. Estánse cumprindo, cada día aparece unha cousa nova, cada día aparece unha nova acusación, fanse as cousas de xeito torticero, isto vai dirixido a tal. Non, en todo caso e en todas as circunstancias digo que non. Estáse analizando dende o punto de vista legal, dende o punto de vista medioambiental, e a declaración que sobre Altri e sobre calquer outro proxecto finalmente se adopte será observando todos os parámetros. Por lo tanto, todo o que se queira decir, todo o que se queda mesturar, teño que decir que non é certo e remítome o que finalmente se ditamine dende os técnicos, no caso de Altri e en calquer outro caso. E respecto á segunda pregunta, bueno, esta asociación, eu nunca, como nunca lle escoitei decir nada a favor da política de Sanidade Pública da Xunta de Galicia, isto tampouco me sorprende. Eu recordolle que a zona de Vigo, que dende o punto de vista sanitario é unha zona coa particularidade de existencia de Povisa, na que todos os anos, como saben, se dá a opción aos pacientes incluídos nesa área xeográfica a optar polo Álvaro Cunqueiro ou optar por Povisa. Hai moitos pacientes que siguen optando por ese sistema e, polo tanto, o que fai a Xunta de Galicia é dar opción e manter os dous sistemas proporcionados en función do número de pacientes que teña cada un. Existía unha negociación con Povisa, un concerto que ven dende hai moito tempo, bipartito incluído, e que vamos mantendo, e é certo que vai disminuindo o número de pacientes porque moitos optan por irse ao Álvaro Cunqueiro, pero mentras coexistan os dous sistemas, as dúas posibilidades, e moita xente opte por unha ou por outra, obriga a Xunta de Galicia é garantir, en todo caso, que se presten os servizos sanitarios coa maior calidade, coa calidade necesaria, e iso é o que estamos facendo e seguiremos facendo neste caso. Se finalmente
hai un ou non un acordo con Povisa dependerá da negociación. Non estou no día a día, o que me consta é que se sigue negociando e que a Xunta de Galicia pos unhas condicións claras e meridianas, que é que o nivel de asistencia ten que ser igual que o que se presta no Hospital Público Álvaro Cunqueiro. Bos días, presidente. Quería preguntarlle se prevé que o PP manteña a postura que mantivo hasta agora de unanimidade en contra das condenacións. E se falou do tema con Feijóo, con algún outro dirixente do Partido Popular estes días, das comunidades. Ademais, ante a previsión de que Facenda vai facendo públicas cifras de condonación a diferentes comunidades. Se ve que é posible manter esta unidade. Gracias. Sí, bueno, falamos cando tivemos a reunión en Asturias hai un mes así, falamos de moitos temas, tivemos 2 días, tamén falou, e o que perciben ali é que todos os meus compañeros e compañeiras teñen claro o que eu os acabo de decir. A condonación é algo que o Goberno impulsa porque o necesita para seguir tendo apoio do independentismo catalán. E a todas as comunidades autónomas, foi o que escotei ali, interésanos un novo modelo de financiamento. Estes días tuve ocasión, ademais, de falar en Bruselas con que estaban ali tamén algúns compañeros e compañeras e siguen pensando exactamente o mesmo, que creo que é o que hai que facer. Xa digo, con independencia das cifras ou das subastas que agora quera facer o Goberno Central, que virá con elas, teño clarísimo que se non se aborda o modelo de financiamento, Galicia sale perdendo. Por iso, en primeiro lugar, e segundo, por todo o que tenemos que asumir das condenacións de outras comunidades autónomas moito máis endebedadas. E, por lo tanto, eu agardo, dende logo eu teño clarísimo, non podo respostar do que poidan facer outros presidentes ou presidentas, pero a miña impresión é que teñen a mesma opinión que eu sobre este asunto. Boa tarde. Retomo a pregunta do compañeiro sobre Altri para preguntar. Vostede decía que son dos procesos diferentes, as infraestructuras verdes, a estrategia e a declaración de impacto ambiental, pero en calquera caso, na declaración de impacto ambiental tense en conta se hai algún tipo de figura de protección dos terreos e, en calquera caso, por que se fixo este cambio. E, por outra banda, sobre a manifestación en favor do galego de onte, vostedes fai unha distinción en varias manifestacións, non a primeira vez que a fai, entre xente que se manifesta de boa vontade e xente que, digamos, ten unha visión partidista. En calquera caso, que peso lle dá a esta xente que di que se manifesta de boa vontade e se toma a Xunta nota desta posición? Gracias. Sí, empezo pola segunda, non, tomamos nota de todas as posicións, dos que van ali por motivos políticos e da xente que se manifesta de boa vontade. Creo que eso, en xeral, é o que fan os galegos e as galegas. O peso de cada un, podo decir, cada un saber ali as condicións, a vontade e a intención coa que foi. Agora, que coexistían as dúas actitudes, non teño ningunha dúbida. E que a politización da lingua non é algo bo nin beneficioso, tampouco. Por lo tanto, a miña obriga como responsable político é tomar nota dos que só van con un interés político, con un interés de desgaste do goberno e os que van con boa vontade. Temos que escoitar a todos, incluso os que van con intención partidista. O que lle podo decir, sobre todo os que van con boa vontade, é que estamos abertos ao diálogo. Estou seguro que os que van con boa vontade probablemente non estean de acordo en que, cando convocamos unha reunión para falar precisamente deste asunto, haya que levantarse e decir que non hai que escoitar a Xunta, porque a Xunta non ten nada que decir que a lei lles valga. E respecto á primeira pregunta, perdón que volva a insistir, os técnicos están avaliando a declaración de impacto ambiental. Todo isto, primeiro, é unha denuncia dunha entidade concreta e, en segundo lugar, lles podo asegurar que o resultado final da día vai ser o resultado de avaliar todos os parámetros en todos os condicionantes e o sentido a favor ou en contra irá despois de avaliar todo eso e lles podo asegurar que non haberá ningún atisbo de irregularidade sesa a decisión que sesa que se tome. Eu quería preguntarlle se, cando saiu o primeiro acordo entre Esquerra sobre a condonación da débeda, dixo vostede que se plantexaba acudir aos tribunais se sucedía algo así tan grave. Quería preguntarlle se vai acudir aos tribunais para denunciar isto e se me pode concretar si ou non se rexeitaría a condonación da débeda a Galicia porque entende que só beneficia o independentismo agora que poría o goberno encima da mesa eses 4.000 millóns para a comunidade. Gracias. Bueno, eu volvo a decir, non estaría de acordo que perderíamos moitísimo do que aquilo a que temos dereito si aceptamos que simplemente isto vai dun tema de condonación. A Galicia, a condonación da débeda non lle soluciona nada, o que nos soluciona é o financiamento. Respecto ao sentido do voto,
estamos coñecendo, primeiro polo señor Junqueras e despois polo que nos vai querendo filtrar interesadamente o Goberno, en que vai consistir a proposta, a menos de 48 horas da reunión. Por lo tanto, déixeme analizar, non teño ninguna dúbida que o mércores teremos claro o que temos que decidir. E respecto ao de ir aos tribunais, volvo a decir, veremos a ver finalmente en que queda a proposta. Decía na intervención da rolda de prensa do Consello da Xunta da Galicia que, bueno, xa tivemos que ir no seu momento a demandar ao Goberno Central, este Goberno aos tribunais, polo tema de liquidacións que se nos facía mal. Acabo de decir que o feito de non actualizar as entregas a conta simplemente porque non lles dá gana, para entendernos, podían facelo perfectamente, xa nos supuso en Suros o ano pasado 10 millóns, este ano poden ser 14, todo iso ímolo reclamar. Ao final, a mí xa me gustaría non ter que reclamar nada, nin judicialmente, nin en outro sitio que non sexan os foros axeitados. Eso sería bo para todos e sería a demostración, se se verificara, de que o Goberno ten talante de dialogar con todas as comunidades autónomas e non só coas que lle interesan, pero me temo que non vai ser así. Por lo tanto, xa veremos o que facemos. Acudir aos tribunais nunca é unha boa opción, porque iso quere decir que se esgotaron o resto das posibilidades de acordo, pero se non hai máis remedio, pois haberá que facelo, non o sei. Imos ver estas 48 horas, analizar os datos que se nos pasan e de aquí ao mércores ter perfectamente claro o que queremos facer. Pero, dende logo, o que vamos sabendo non dá boas perspectivas, sinceramente. Moi ben, moitas gracias.